nos llamamos Lía y Nira y vamos a ler O Rabaño. Ser ovella é doado. Só temos que pasear e comer, dormir e axudar a dormir. Cada persoa ten asignado un rabaño de ovellas diferente. E a Miguel tocoulle o meu. Cando non poden dormir, chamámoslle e nos só temos que saltar por arriba do valo. Sempre igual, primeiro salta unha, logo dúas, despois tres, e así hasta que Miguel queda dormido. Pertenece a un rabaño e doado porque só hai que facer o que fan todas, aínda que a veces as cousas resultan tan sinceras. Unha noite, como a case todas as noites, Miguel chamou por nós. Entón comenzamos a choutar como sempre. Primeiro saltou unha, logo dúas e despois tres. Alguén viu a 4? Preguntou 5. Aquí. Aí está. Levou a que estaba última na fleira. Tócache saltar, dixémoslle. Non quero, estou chea de saltar. Respondeulle. Esa resposta non viña no noso manual de comportamento. Todas levamos os pezuños á cabeza. A ovella 4 non quere saltar, dixemos todas en coro. E a túa quenda insistimos. Pensei no ben. Non vou saltar, dixo. Pensaches? Nós non pensamos, só saltamos. Estou aburrida de facer sempre o mesmo. Se non saltas rompese a cadea, Miguel vai pasar a noite en vela e mañá vai contar porcos en lugar de ovellas. Tanto me ten, non vou saltar. Déixate de leira e salta dunha vez. Tes que facer o que che din. Non sexas rebelde. Vas ser unha ovella descarrilada. Que vergonza para o rebaño. Salta, berramos, vamos. Pero ela repetía, non. Pasaban as horas e o Miguel seguía sen poder dormir. Salta, insistimos. Non. Decididamente aquela ovella era máis teimuda que unha cabra. De súpeto ocorreu algo asombroso. No medio daquel balbordo apareceu un carteiro. Carta urxente para 4, vociferou. Os berros cesaron, todo se encheu de silencio. 4 abriu o sobre, leu a carta e, sen decir nada, camiñou co un paso firme cara ao balado, colleu pulo, 1, 2, 3 e 4 de un chouto increíble. Subiu tan alto que dixo pequena, diminuta como un puntiño e desapareceu. Pasou o tempo e non sabemos onde está 4, nin o que poñía naquela carta. O mellor desta historia é que dende aquela noite Miguel xa non precisa de nós. Seica dorme de maravilla. E la carta ponía: 4, por favor, salta, non podo dormir sen ti.
Asignado Miguel.